Chegamos a prova máis importante, chegamos a ese minuto final, hoxe co amigo Kevin como protagonista. E se os da casa, algún ou algunha, tamén queredes vivir aquí a sensación de estar no Atrápame en vivo e en directo neste plató, xa sabedes, mandades unha mensaxe aquí abaixo, 618-388-087, e quizáis levedes un bote como o de hoxe, que xa está en 32.400 euros. Case nada, Kevin, case nada. Moito billete para ver moito fútbol en Galicia, fora de Galicia, onde queiras ir ti. Pero xa sabes que todo empeza nestas 5 preguntas, unha por cada categoría, e por cada acerto que consigas, levarás unha recompensa de 100 euros. Se fai correctamente as 5 respostas, se clava as 5 preguntas, conseguirá todo o que hai no bote. Máis de 32.000 euros. Iso sí, as categorías, sabes cales son? Ímolas ver. Repasámolas. Temos hoxe municipios, galego, música, arte e deportes. 60 segundos por diante para estes 5 acertos e conseguir 32.400 euros. Preparado, Kevin? Adiante. Pois veña, moita sorte. Sorte e tempo. Municipios. Cal foi o concello galego resultante da primeira fusión municipal acontecida en España no século XXI? Oza de Sures. É correcto. Galego. En galego, disciplina da botánica que se dedica ao estudo das sementes e dos froitos. Paso. Paramos o tempo. 16 segundos apenas transcorridos e moi ben, Kevin, xa ese primeiro acerto, esa fusión municipal de Oza Cesuras en 2013, porque Cerdedo Cotobade foi no 16, así que por 3 aniños, moi ben, moi meritoria esa resposta. Veremos agora a categoría de música, arte e deportes, e na de galego voltaremos a buscar esa disciplina da botánica que se adica ao estudo das sementes e dos froitos. De momento, 44 segundos ten Kevin, empeza a cousa ben, continuamos. Estás? Adiante. Pois veña, ben atento. E tempo. Música. Que canción tradicional galega converteron nun himno non oficial os afeccionados do Real Club Celta de Vigo? Paso. Arte. Quen debuxou os álbums Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos durante a Guerra Civil? Laxeiro. Non é correcto. Deportes. Por que non é coñecido futbolista de Nigrán que en 2026 deixou o Fútbol Club Barcelona polo Paris Saint-Germain? 30 segundos. Denis Suárez. Paramos o tempo. A falta de 15 segundos veremos esa resposta é correcta. Dixéchesme Dani Suárez. Denis Suárez, sí, me parecía, porque Dani non coñecía. Denis sí. Denis Suárez, pois saberemos se a resposta correcta ou non. Repásoche, imos ter que volver logo desta resposta a galego, disciplina da botánica que se dedica ao estudo das sementes e dos froitos. En música, queremos saber cal é esa canción tradicional galega que se canta en balaídos, se cantan os afeccionados do Celta. En arte, quen debuxou os álbums Galicia Mártir, Atila en Galicia, Milicianos durante a Guerra Civil? Non foi Laxeiro, pensa noutro posible autor. 15 segundos, pasan as que vexas que estás máis lonxe e intenta caer na categoría que tiñas unha resposta aí máis atinada. Preparado para continuar? Pois veña, máxima atención, 15 segundos por diante. E tempo, non é correcto. Galego, disciplina da botánica. Paso. Música. Paso. Arte. Paso. Deportes. Futbolista de Nigrán que deixou o Barça polo Paris Saint-Germain. Un segundo. ¡Ay, qué magua! Ata aquí o minuto final de Kevin. Aplauso máis que merecido polo esforzo. Aí suando para sacar as respostas. Pero a de Denis Suárez deixoute aí fora de xogo. Pois mira, é Pedro Fernández Sarmiento, Dro, formado no Valmillor, quen cambiou o Barça polo Paris Saint-Germain. Na de arte, o autor que dibuxou Galicia Mártir, ou, por exemplo, Milicianos, Atila en Galicia, foi Castelao, foi o rianxeiro Castelao. Había outra resposta que eu creo que te vas tirar un pouco dos pelos. Vouche repetir con calma. Canción tradicional galega que converteron nun himno non oficial os afeccionados do Celta de Vigo. Igual con isto liaste un pouco, pero te pregunto, que se canta en balaídos? Canción? Que che vai na cabeza? Non che ve nada? No. A rianxeira. Oh.
A Rienxe, quedache como estabas, Kevin. Sí, a verdad que sí. Tens que ir máis abalaído sobre algún partido. Cachi na mar, non sales aí do... Son máis do Anxo Carro. No, xa te vexo que tira máis para Lugo, normal, cada un tira para o seu. Pois si era a Rianxeira, faltábanos a carpoloxía, que é a disciplina que estuda precisamente dentro da botánica as sementes e os froitos. Inda así, ese acertiño ten, por suposto, premio, así que 100 euros que van con Kevin para Palas, ben xogado meu, e os da casa, xa sabedes, o bote a semana que ven con máis cartiños. Xogaremos por 32.700 euros. Así que non o perdades, pasade o fin de semana e vémonos ata a festa.